moi boas. Estou en Brión para participar na andaina Terras de Altamira cun percorrido de 16, 36 ou 50 km. En principio vou aos 36, a ver se me animo despois aos 50, pero xa me dixeron que iban ser duros, entonces igual 36 chégame ben, xa verei. Hai que ir volvendo a pouco a competición despois da última carreira foi en diciembre, así que as pernas non están para moitos trotes, xa casi sin lesión, así que hai que ir collendo o ritmo nas pernas. Vamos pa a saída, que se quedan 10 minutos para arrancar, e a ver que nos atopamos polos camiños de Brión. Arranca esta andaina por terras de Altamira, por terras de Brión. Benvidos a todos, cando queirades, cara abaixo, insistimos, comezamos a nosa andaina. Gracias e boa viaxe a todos. Bueno, Alex, Javi, Levamos 5 km. Digo, se vou con fame. É o que ten desayunar ás 6 da mañá. Así que nada, dándolle un pouco a barrita e a ver se chegamos ao primeiro avituallamento para seguir comendo. 5 km, 1 hora de tempo, ritmo de 11:46. Hai que baixarlle, senón non chegamos. Por deixamos atrás o primeiro avituallamento, kilómetro 7, plátano bastante crocante, estaba verde, un pouco naranxa, e a seguir. Pois xa vamos polo kilómetro 10, 1 hora 52, e o ritmo tamén xa moito mellor, 11:11. A ver se o seguinte punto de control polo kilómetro 15 os informo que xa baixamos dos 11. E o percorrido de momento bastante entretido, algunha zona onde case é imposible non mollar os pés, pero o resto ben. Vamos seguir.
Sí. Pues, carga ya batería. Sí, tiene dúas, Para arriba, tío. Acabamos de pasar o cruce onde se separaba a andaina dos 16 ca dos 36 ou 50. Co seguinte punto, se non me equivoco, creo que está no kilómetro 24, e aí habrá que decidir que facemos. De momento, hasta aquí ben. Vamos a ver. Pois deixamos atrás o segundo avituallamento sobre o kilómetro 14. Aí xa pasei do plátano, que se vía verde igual, naranxa, recargamos auga, que estou metendo unha pastilla de electrolitros ou algo así, non sei. Ao final fai isotónico. A ver que resultado me dá para despois leválo ás probas de trail. Dentro dun kilómetro 15, e xa vos conto o ritmo e seguimos mellorando. Xa estamos no kilómetro 15, tempo de 2 horas 47, ritmo de 11:10. Melloramos un segundo, pero pillamos tamén unha subida importante aí antes de chegar ao avituallamento, e no propio avituallamento tamén estive bastante tempo, que recarguei auga e todo, así que de momento sensacións ben. Seguimos. Unha duda para algún corredor de montaña que este vendo o vídeo: sirven para algo os purés de fruta durante a carreira? Porque están buenísimos. Pois xa vamos polo kilómetro 20, 3 horas 40, ritmo de 10:59. Xa chegamos baixamos de 11, tamén axudados de que levamos un bocacho baixando, ainda que é bastante técnica a baixada, máis propia para a trail, pero así é máis divertido. Vamos seguir, e xa pensando que facer no cruce que separa a andaina de 36 e a de 50. Sabedes esa escena mítica nas películas que tedes o demo falando por nun oído e un anxo no outro? Pois eu vou igual ahora mesmo. Un di que fago de 50 e outro que me vai chegando ben co 36, que va sobrado. Así que vamos seguir dándolle voltas
e a ver que decido. Cal vas, 36? En principio sí, pero creo que 36 para vou, baixo, quedanche 6 para o próximo avituallamiento. creo que vou facer o outro. Sí, un 50. Veña, hombre. 9, a 9 tes o siguiente. Xa podemos seguir. Menudo día. Deixamos o avituallamento aquí ao carón da igrexa de Bastavales, kilómetro 24. Uns bocadillos de chourizo e unha pouca Coca-Cola e a seguir. Por certo, que me esquecía, ao final gañou o demo e estou facendo a distancia de 50 km. Chegamos ao kilómetro 25, 4 horas 48 minutos e ritmo de 11:32. Subeu moito porque tranquilamente botei 20-30 minutos ali no avituallamento dos 24 km, porque era onde se podía comer, entón había que repoñer forzas para facer outro tanto. Así que ahora seguimos por 50 e a cruzar os dedos para chegar. Kilómetro 30, 5 horas 45 minutos, ritmo de 11:26. Xa empezou a notar as pernas que van chegando, non sei se parar e estirar un pouco. Vamos seguir a ver se me deixan seguir tranquilo, pero xa empezan a protestar. E ainda quedan 20 km. Veremos. ¿Queréis un poquito de agua?
qué pasada de sitio que vamos de pasar. Xa solo por conocer esa parte vale a pena facer os 50 kilómetros. Muy buenas. Deixamos o penúltimo avituallamento, kilómetro 33. Non collín auga porque a veciña te fai non sei cantos kilómetros fará. Xa recarguei, entonces tiña a tope ainda. Un pouco naranxa e a seguir. Pois xa vamos polo kilómetro 40. Xa non me lembro se fixen parte do kilómetro 35. Seguramente xa teña amnesia do agotamento físico. 7 horas e 43 minutos a un ritmo de 11:34. Pero non sinto as pernas. Poderíase dicir que quedan 10 kilómetros arrastrando as pernas. Hai que seguir. Bueno, deixamos atrás o último avituallamento. Faltan 7 kilómetros para a meta. Recargamos auga a tope. Un pouco naranxa, como levo facendo en todos os avituallamentos. E a seguir. Kilómetro 45. Van 8 horas 45 minutos. Ritmo de 11:38. Quedan 5 kilómetros.
aquí está pasando algo. Levo 50 kilómetros, 9 horas 49 minutos, ritmo de 11:46, pero ainda non cheguei a meta. Estes kilómetros de máis, porque eu xa non podo máis, Uf. Pois ata aquí o que foi a andaina Terras de Altamira, primeira vez nesta andaina que estaba dentro da Liga Galega de Senderismo, quedei gratamente sorprendido polo traballo de organización e voluntarios, xa que non faltou de nada e houve un gran trato aos participantes. Outra cousa que me sorprendeu e que era a primeira vez que vía foi isto. Esta pulseira era o noso dorsal e antes de cada avitullamento, como vistes no vídeo, facíanlle unha marca de control para poder facer uso dela. Gustoume moito este sistema e non sei se sería viable leválo ás carreiras, pero moi interesante. As sensacións, como se vai vendo durante o vídeo, cada vez que falo ia a peor, pero creo que era algo normal, xa que era a primeira vez que me enfrontaba a unha andaina desta distancia, e a partir do quilómetro 35-40 levaba as pernas bastante cansas, pero sobre todo tiña dor na planta dos pés e os xemelgos, pero o resto bastante ben e ninguna molestia da lesión. En canto ao percorrido, mirara antes de ir para saber os puntos de interés que nos íamos a topar, pero a verdade é que non fixei moito e quedei coa mágoa de non subir ata as Torres de Altamira, que ademais era o único punto que coñecía da zona. O resto do percorrido todo por sendeiros e pistas que algunha era imposible non mollar os pés, algunha subida longa, baixadas fáciles con un par delas que eran un pouco máis técnicas e a mellor parte cando ímos pegados ao río, pero que tiña pinta que se te metías nel igual te saía un terceiro ollo como no Simpson. Pasamos polos concellos de Brión e Rois, polo que vin nas paradas de bus. Descoñezo se tocamos algún concello máis como puido ser Ames, xa que sí que estivemos na fronteira, e a distancia polo reloxo foi de 50,8 km. O prezo por participar foi por tramos de tempo. No primeiro tramo tiña un custo de 15 euros, no segundo tramo tiña un custo de 18 euros e no terceiro tramo custaba 16, pero neste caso non tiñas dereito aos agasallos da proba. Os puntos positivos, pois moi boa información da proba, varias distancias a escoller entre 16, 36 ou 50 km, habilitado un aparcadoiro para os participantes, que ao final creo que quedou escaso, pero era normal porque éramos 800 participantes, recollida de dorsais pulseira o día previo ou o mesmo día, moi boa marcaxe con cintas e marcas, 5 avituallamentos intermedios con froita, barritas, froitos secos, líquido. Ademais, no avitullamento do quilómetro 24 tamén había empanada e bocadillos. A parte destes, na altura da Casa Rural Pella da Ribera, tamén nos deron auga, que non era avitullamento, pero que se agradeceu moito. O avitullamento final era igual que do quilómetro 24, con todo o que tiña. Servizo de duchas e piscina a uns 800 metros da meta. Medalla finisher que teño por aquí. E tamén daban este diploma no que ven nome, distancia e o tempo que se levou facer a prova, que no meu caso puxenlle 10 horas, pero debín tardar 9:58 máis ou menos, xa que antes de chegar á meta atopeime con outros participantes que me coñecían de ver algún vídeo destes e estuve falando con eles.
Te veo en YouTube. Hubiera ido eu. Haces trail y más runner, o sea, maratones. ¿Cuál es Y- este que sí? No, tú no lo conoces. Y ya te vi que estabas lesionado y que hacías 300 andainas. Sí, empezó este mes a correr ahora. Bueno, a ver, mejora. Pero que vienes grabando Sí, toda sí, la sí. ruta. Y va explicando Ay, pues mira, ¿es donde da en en YouTube. ¿Y cómo es? Miguel Iglesias. En Galicia, muy bien. Y corre, hace maratones, hace No, hay que trail. seguir, che. Hay que... Y ahora te veo y digo, mira, ¿dónde está? De agasallo daban esta mochila que no seu interior traía esta camiseta, tamén traía este ecovaso que tiñamos que ir utilizando nos avituallamentos, xa que ali non daban vasos, esta gorra para ir correr polo Sáhara, este colgante que non sei se é para as chaves, para algunha credencial, non sei que uso darlle. E de último tamén daban isto, que é un cepillo de dentes. Os puntos a mellorar, pois o plátano, que non había que non comese do verde que estaba, pero polo resto estivo todo perfecto. Tamén estaría ben igual poñer un servicio de fisioterapia para relaxar un pouco as pernas ao rematar a prova, pero creo que non é moi viable por todo o tempo que teria que estar ali esperando. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a prova e vemos nas carreiras e andainas.